¡Celebre con todos los! Cobertura prácticamente por parte de Oberyn. Entró Mago de Corea como en instalación. Atención con Mago, quien ingresa dentro de área. Va a buscar esto centro. Y se prepararon el medio equipo de Oberyn por perder el balón. Lo que indica que se tenga que erguer. Totalmente derribado por el adversario del equipo de Oberyn. Bueno, que se vaya a cobertura local. Chegaron as viaxes a Asturias. Primeiro tocou en Sorte, o Caudal. Foi un rival ben acollid, pois aquela temporada o equipo de Mieres non comenzara ben. Maila ser un equipo de segunda división B. Os asturianos non pasaban momento moi dulce. Ían mal clasificados no grupo da segunda división B. A única pega que quedou daquela eliminatoria foi ter que viaxar dúas veces debido ao mal tempo. Por na primeira viaxe, a chuvia deixou impracticable o terreo de xogo. Xa durante o camiño, un dos comentarios no autobús era a preocupación polo terreo de xogo. Pero postos a facer quilómetros e dado que non se podían perder gratuitamente xornadas de traballo, chegouse a Mieres. Pero xogar naquela primeira viaxe convertiuse sobre o terreo en tarefa imposible. Aínda que para o partido estivese fixado xa para a última hora da tarde e durante esta apenas choveu. Baila que o árbitro amosou toda a vontade mesmo para inspeccionar o campo. A vontade do míster foi non xogar nun campo que estaba impracticable para a práctica do fútbol. Así, o árbitro tardou unha eternidade en redactar a acta de anulación do partido e o equipo colleu camiño de volta a Galicia casi a mesma hora que se houbese xogado o encontro. Houbo que voltar daquela Mieres e ao final o marcador rexistrou unha derrota por 2-1. Empatou o partido, pero o árbitro prolongou 9 minutos e finalmente o Caudal colleu ventaxa con un penalti. O 2-1 non era un mal resultado, así que se confirmou no partido de volta. O Caudal chegou ao roxo do Piñeiro tentando defender o resultado de ida, meténdose atrás e poñendo en xogo unha defensa con 5 xogadores. Iñaki conseguiu marcar. Isto permitiu que o Caudal abrira liñas e logo chegou o segundo e definitivo tanto anotado por Barral. A seguinte eliminatoria, a de oitavos de final, deparou outro rival asturiano. Vido a menos, o Avilés Industrial foi un referente do fútbol asturiano noutrora, pois da súa canteira saíron xogadores que acabaron xogando no Sporting de Xixón ou mesmo no Oviedo. Para preparar mellor o partido, Eduardo Fernández Abel recadou moita información do rival, axudado polo seu amigo Fabri, que en a temporada anterior fora o adestrador do equipo asturiano. O Avilés tiña como adestrador a Amador Alonso Gabaldón. En as súas filas contaba con xogadores que tiñan experiencia profesional como Parente, Vilches e mesmo Bugarín, exxogador do Celta de Vigo. Tampouco pasaba o Avilés por un bo momento daquela. Era o pechecancelas do seu grupo na segunda división B. A eliminatoria tamén deixou un bo sabor de boca, non só pola imaxe, tamén polo resultado, máis axustado na ida. A volta resultou, sen dúbida, moito mellor. O Cerceda saiu a por todas e púxose con un 0-2 no marcador grazas a goles de Josiño. Recortou diferencias o Avilés, pero para culminar unha grande eliminatoria, os tantos de Joaquín e Barral non deixaron lugar a sorpresas e o Cerceda, de terceira división, deixaba no camiño a outro rival de superior categoría. O Sporting de Xixón B era o derradeiro escollo asturiano que o Cerceda tiña que superar para poder sair a xogar fora da zona noroeste da Copa Federación. O filial do Sporting de Xixón era un dos gallitos na súa categoría, un equipo xoven que xogaba moi ben polo centro. O partido de ida en Cerceda comenzou co susto da gran ocasión de Rojas que salvou o Bautista. Unha vez máis, o machaca asturianos Destroyer Barral tomaba cumprida venganza con un gol dos que nos ten acostumbrados.
A partir do minuto 20 do primeiro tempo, o Cerceda toma o mando incluso nos últimos minutos da primeira parte e toda a segunda, o Cerceda gozaría de múltiples ocasións para ampliar o marcador. O partido de volta celebrouse nas instalacións de Mareo, nun campo de reducidas dimensións. Cerceda tratou de facer valer a vantaxe do gol marcado na ida por Barral. Rojas volve a avisar como na ida, pero nesta ocasión de cabeza pasados os primeiros 20 minutos, logo dunha primeira ocasión de Joaquín. A gran ocasión para os asturianos é no minuto 44 da primeira parte, no que Noé salva dúas veces baixo o longueiro. Na segunda metade, o Cerceda puxo unha defensa inexpugnable, desactivando as escasas ocasións que os asturianos tiveron ao longo desta metade. O Cerceda logrou así a clasificación para a seguinte fase da Copa Federación. Da cercanía de Asturias, o bombo pasou a emparexar o Cerceda coa distancia de Córdoba. Para comenzar, nada máis e nada menos que eran máis de 1000 kilómetros os que separaban os dous puntos xeográficos. Para ir a Villanueva había dúas opcións: avión ou ave máis autocar. É que, unha vez máis, un partido en tres semanas provocaba desaxustes nos traballos que tiñan que rendir os xogadores do Cerceda. A fórmula escollida foi a de tomar un avión dende Santiago, vía Madrid, de alí logo a Sevilla, e 180 kilómetros en autocar ata o norte da provincia de Córdoba. Había que xogar cerca da noite, cear e voltar a Sevilla ás 5 da madrugada. Co aeroporto pechado ata o bolo de volta directa a Santiago. O partido ante o Villanueva de Córdoba xogouse nun campo de fútbol que se empregaba tamén como cine de verán. E tamén incluso praza de touros. Tratábase do campo de deportes de San Miguel. O bo resultado deste partido minimizou os inconvenientes da viaxe. Pero do optimismo do partido de ida houbo que pasar ao pesimismo da volta. Foi un partido no que o dominio foise repartindo, pero o equipo de Pedrito aproveitou o contragolpe e Padilla adiantaba o equipo cordobés con un tiro cruzado que batía a Cristian. O descanso chegouse con ese 0-1, pero Cerceda saíu a por todas na segunda metade. Un centro de Toño rematou no Barral con un espléndido cabezazo para igualar o marcador e seguindo dando opcións ao Cerceda. Pero pouco durou a ledicia do gol de Barral. Noutra contra, Padilla voltaba a cambiar o signo do encontro. Ando a un paso da final da Copa Federación ante o Badalona de Ramón María Calderé, que eliminaría na outra final o Benidorm. Volvendo á Liga, en xeral o equipo tivo poucas lesións.